A planta chamase Cistus avifolius, en latín, en galego chamase carpaza, en castellano jara negra, e en inglés chamase igual que en latín. Esta planta mide de largo 10 centímetros. Es una planta subarbustiva que crece en forma de mata, de aproximadamente 1 metro de altura. O seu follaxe é aromático. As follas son con limbo blanco lanceado, follas opostas e apediceladas, de cor verde grisáceo, de 10 a 30 milímetros. A súa flor mide 4 ou 5 centímetros de cor branco. O seu terreno é seco e ligero, drenado preferiblemente se é de composición silícea. Multiplícanse mediante semillas e semilleros ou por enqueje unha vez que teña lugar a floración. Froito cápsula que toman aparece recuberto de pelos cortos e o seu talo é verde claro e vermellón e remata nun pequeno sépalo verde.